hai un estancamento, mesmo retroceso, sobre todo no que ten que ver co tratamento, digamos, espectacularizante dos crimes, non? Que manteñen elementos contrarios ás recomendacións que, lembramos, se cumpliron 15 anos da Declaración de Compostela, temos esa referencia aquí no noso país e aínda 15 anos despois pois non se siguen eses códigos de boas prácticas nos medios no tratamento dos crimes de violencia machista e que pois, polo tanto, merece unha reflexión máis dos medios públicos porque o que traemos hoxe, que foi o caso do terrible crime de Valga, foi un escándalo de cobertura a nivel global, especialmente nos medios privados, pero tamén en pezas dos medios públicos. Os medios públicos teñen unha responsabilidade meirande, non? Chegouse a tal nivel que o día despois do asasinato das 3 mulleres, o Colexio de Psicoloxía de Galicia fixo un chamamento a responsabilidade explícito. Podemos tamén ver neste tempo como o tratamento do xuízo polo asasinato de Diana Quer pois tamén merece unha reflexión. Nos cremos que foi preocupante pois constatar, como denuncia o Comité de Empresa da CRTVG, que en determinadas pezas a CRTVG non foi allea a este contexto global do escándalo do tratamento sobre o triple crime de Valga, porque se achegaron detalles morbosos en interese informativo, se tomaron declaracións de testemunhas próximas tanto ás vítimas como ao agresor, e que non en todas as ocasións se informou do número de teléfono de atención ás vítimas de violencia machista. Nos parecíanos tamén pararnos en que algo especialmente grave o trastorno que se lle pode ocasionar con ese que chega a ser acoso, non, de medios de comunicación ás persoas achegadas pois a este crime, tanto as persoas achegadas ás vítimas como as persoas achegadas ao agresor, non? No caso da irmá do agresor, ademais, como denuncia o Comité de Empresa, a CRTVG reproduciu as súas declaracións e foi identificada. Isto chega a ser acoso e mesmo xera e pode xerar, e de feito xerou situacións de ansiedade en persoas. De aí, pois, a relevancia que ten que o propio Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia tivera que sacar unha nota apelando á responsabilidade dos medios de comunicación, non? Indicando que non se debe recoller imaxes nin declaracións que atenten contra a intimidade ou a dignidade das vítimas nin das persoas afectadas, xa que engaden dor a unha situación que xa de por sí é extremadamente dolorosa. Hai que ter en conta esta perspectiva, é esencial. E dicía que se cumpren 15 anos da Declaración de Compostela e deberíamos ter claro xa pois esas recomendacións, especialmente evitar o sensacionalismo, o morbo e o dramatismo no tratamento destes crimes, igual que o específico que denunciamos aquí, non? Coidar as fontes e desbotar os testemuños de fontes espontáneas cando non acheguen datos relevantes, entrevistouse a veciñanza, familiares do agresor. E consideramos que isto pois, debería de estar claro, ademais, que as propias recomendacións do Consello da CRTVG así o establecen, vixiar o uso de testemuñas próximas a agresor e vítima. É evidente o interese informativo destas cuestións, é evidente que hai que informar, pero hai que tratar con excesivo celo esa información e, sobre todo, no que ten que ver da recollida de testemuños de persoas próximas, queríamos hoxe poñer esa relevancia nos danos e prexuizos que se pode facer a nivel, pois mesmo, de saúde ás persoas achegadas ás vítimas e, neste caso, tamén o agresor. A nos parecenos, pois, esencial que o tratamento da violencia de xénero seña un tema que adquira maior conciencia, porque aínda o tratamento nos medios non está plenamente, digamos, asentado como que teñen un papel esencial na prevención destas violencias. Por iso formulamos as preguntas, especialmente preguntamos se a CRTVG tivo algún tipo de cambio na cobertura informativa, porque o que nos dá a impresión é que as pezas emitidas que se emitiron con carácter sensacionalista sobre o crime de Valga, pois que foron cun certo seguidismo de un tratamento pésimo que tivo este asasinato por parte de determinados medios privados. Parécenos que foi como unha reacción de todos os medios ante unha desafortunadísima, tremenda intervención de un medio privado e pareceríanos moi grave que isto fora así. Se houve algún tipo que ordes de cobertura informativa houbo por parte da dirección da CRTVG respecto do asasinato de Valga, que
Que medios se despregaron para a súa cobertura e insisto en se houbo un seguidismo deses medios privados e se seguiron en todo momento as indicacións proporcionadas polos servizos de emerxencia e sinalámolo porque cando o propio Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia ten que chamar a atención hai situacións que se convirten en complexas para as persoas, pois se se considera que se cumpriu en todo momento no tratamento deste crime, pois as recomendacións do Consello de Administración.